Vale, vamos coas noticias. Eso non iba a ver, pero sinceramente apetéceme facelo. É un momentiño que teño eu pois para reflexionar, xa estou collendo como costumbre, aparte que é un momento pois para aproveitar, vale? Como estou pois aínda teño o segundo libro, bueno, aínda non está publicado o primeiro, o sea, non está impreso, se está imprimindo, pero non teño bueno, estou aínda desarrollando o corpo do segundo, pois isto axúdame moito porque pois, son capaz de pois mirando o día a día, vale? Pois mirando as cousas do día a día, facer as reflexións que me van a valer precisamente para tomar para desarrollar o grosso do segundo, vale? Estou pensando, de feito, a medida que van pasando, creo que me vou ter que este libro que vai salir publicado agora xa quedou máis corto do que debería, vale? Xa faltan un par de capítulos e os últimos capítulos están totalmente recortados, resumidos, vale? Cando a min sabedes que me gusta pois pararme, reflexionar, ter en conta moitas cousas sobre o que estamos a falar. Deixalo ben claro, aportar probas, aportar fontes, etc, etc. Por lo tanto, este libro xa eu pensei que iba polas 300 páxinas porque estaba escribindo no OpenOffice, pero cando pasei a editorial, pois aí iban 600, 500 e pico, quedaba casi en 600, vale? Por lo tanto, pois obviamente hubo que recortar, tiven que apresuralo o máximo posible o libro e rematar onde estaba. Xa estaba a gran parte do corpo do libro, vale? A gran parte do desarrollo do libro está prácticamente terminado, pasa que a min gustame pois tocar cada tema e esplayarme nel, vale? Faltoume aí un par de capítulos que se centrasen sobre todo no racismo, ainda que xa tocamos o tema do racismo ao largo de todo o libro. Me gustaría haberme parado máis coa saúde mental, etc, etc, pero tal. Por lo tanto, o que estou mirando é que tal como me quedou de lungo este libro, igual co que ven que vai ser pois bastante máis complexo, vale? Porque vai tocar toda a rama política e aquí hai un montón de papeleo, subdireccións e todo isto, pois que obviamente hai que tocar tamén e vaime levar, creo que van a ser 2 tomos. Esperemos que non, esperemos que sea capaz de reducilo todo e facelo nun solo, vale? Porque o que me gusta a min bueno, que me gusta facer todo, vale? Obviamente vaime encantar desarrollar o segundo, pero o terceiro xa vai ser pois como unha posta en práctica, vale? O que teño pensado para o terceiro é crear unha especie de novela, vale? Que teña en conta todo o que desarrollamos no primeiro, máis todo máis o corpo técnico do segundo, vale? O xuntar esos dous desarrollos e facer unha novela que se base precisamente traballando con eses dous conceptos, vale? Unha especie de posta en práctica. Obviamente, pois como non é posible levalo á realidade porque fai falta moito papeleo, fai falta unha representación de esquerdas no Congreso dos Diputados para poder levar a cabo políticas de esquerdas comunistas, que obviamente non fan posible todo isto, vale? Pero si podemos desarrollalo, vale? Basándonos en datos reais, basándonos pois, facer o máis real posible unha novela, vale? Que pode, pois, obviamente, ocupar moitos tomos. Podemos xa teño pensado varias cousas, e mínimo poden ser 3, vale? Pero pode ser bastante máis, porque ainda podemos facer dentro dese mundo, pois, moitas máis historias. Precisamente, pois eso, vamos a facelo así, vale? Nada, que o sepades que eso, que gustame facelo porque me axuda a min tamén a deixar claros certos conceptos, a reflexionalos en voz alta tamén, vale? E a plasmalos mellor, a buscarlle pois unha explicación, unha forma de dicir, que era algo que me pasaba no primer boceto que tiven do primeiro libro, vale? Que se basaba precisamente en que moitas veces quería decir unha cousa, pero non era capaz de plasmalo da mesma forma con letras, vale? Nos escritos. É algo pois que xa fui capaz de desarrollalo e o facelo así ou usar o canal pois para expoñer as miñas teorías, pois obviamente me facilita moitísimo este traballo, vale? Vamos con as noticias vale? A febre dos minerais críticos reconfigura o comercio, 73 acordos en 4 anos e unha demanda que se dispara un 350%. Vale, as noticias dos xoves, vale? Donte por primeira vez en anos cae o número de refugiados
pero moito regresa a un futuro incerto. Tamén o miramos onte, vale? Vamos a mirar pois os titulares de onte, unha especie de... vamos a ver, un grupo de nenos refugiados mira a cámara durante unha visita a un centro polivalente para nenos e adolescentes nun campo de refugiados de Coxburg. Este é o titular, vale, do número de refugiados, donde Volker Turk declara horrorizado pola violencia racista en Estados Unidos, que a verdade é unha barbaridade, vale? Pero xa mirábamos hai meses como había unha manifestación totalmente masificada. Isto só implica pois que hubo unha parte da extrema dereita que está tendo moitísimo auge en Europa e que ameaza, vale, con tomar totalmente o control dos gobernos e instaurar pois en Europa unha especie de política como a que está levando a cabo Donald Trump, vale? Por iso é tan importante, pois obviamente, quitar de países como Estados Unidos a un representante como Donald Trump que blanquea todo este pensamento, vale? E intercambiarlo por xente que mire polos cuidados das persoas máis vulnerables, vale? Que non critique a alguén precisamente por estar buscando unha oportunidade. E isto é precisamente o mensaxe que está a calar en Reino Unido. A verdade é que un país tan monárquico non sorprende moito que tardemos en ter noticias deste tipo, pero siguen sendo igual de horrorizadoras, como di pois o alto comisionado para os dereitos humanos, vale? E sobre todo polo que miramos outro día, vale? De que despertamos con esas noticias desas actuacións vandálicas, precisamente eles van totalmente manipulados pensando que están defendendo algo, vale? Que están defendendo pois algo bo, cando a realidade é o que intentan as grandes corporacións é precisamente que pense que ten que defendelas, vale? Que ten que defender o modelo actual precisamente porque só beneficia as grandes corporacións e eles pois van a seguir igual, vale? Van a ter que levantarse polas mañanas para ir a traballar, etcétera, etcétera. Ese é o problema, o sea, a realidade de todo isto. Facerlle caso á dereita ao final é simplemente ser pois un zombi máis, vale? Por decirlo de alguna. Lamine Yamal, novo embaixador de UNICEF para reivindicar o dereito dos nenos a xogar. Bueno, sinceramente, creo que xa o falei claramente. Eu non quero facerlle publicidade ao que ven son do fútbol, moito menos o masculino. Podo darlle unha oportunidade de ver algún partido femenino, sinceramente, me ten máis atractivo, pero sigo sen tal, vale? O que quere facer UNICEF, pois obviamente está claro, vale? É coller unha figura pública, unha figura que teña moita visibilidade pois tanto entre os xóvenes tal, precisamente pois para darlle pois máis imaxen a esa inclusión social dentro do que ven sendo o fútbol, vale, a estas persoas racializadas, vale? Pero seguimos co mesmo grosso, nos está afrontando o problema de raíz que ven sendo todo o capitalismo despiadado, vale, que rodea a todo o que ven sendo o fútbol, vale? Que precisamente por eso manexa tal cantidade de casos. As enfermidades animais ameazan a seguridade alimentaria mundial. A Organización da ONU para a Alimentación e a Agricultura lanzou unha advertencia das enfermidades animais transfronterizas propagando un ritmo alarmante. A gripe aviar, a peste porcina africana e a febre aftosa están causando estragos nos sistemas gandeiros que ameazan a seguridade alimentaria. A FAO insta a países a reforzar a vigilancia e a prevención. A experiencia demostranos que previr é máis eficaz e menos costoso que responder cando o brote se está descontrolado. Un dos principais problemas de todo isto é precisamente a explotación en masa de animais, vale? Obviamente, pois teñen hacinados nunha serie de condicións que non poden facer pois control unitario a cada animal nin velar pola seguridade e o bienestar de cada animal. Isto fai pois que obviamente cando se dan conta un animal pois xa enfermou a tropecentos miles, porque aparte están todos hacinados. Eso fai pois que obviamente se despropague. Non sei en que momento, porque este tipo de... non solo eso, vale? Non solo é a gravidade de ter vidas animais, vale? Baixo esas condicións, porque obviamente se hai algo que nos damos conta tamén no en pleno siglo XXI é precisamente como o comer carne é algo optativo, vale? Temos absolutamente moitísima, o sea, podemos ter alternativas a comer carne, podemos deixalo de lado, porque obviamente exercer violencia sobre as vidas animais, sabedes perfectamente o que pensamos aquí sobre a violencia e que é precisamente a labor da inteligencia e a evolución eliminala por completo,
obviamente, pois cabe darse conta que nun futuro pois seguramente moi lexano, vale? Porque estamos vivindo nunha época precisamente nunha das peores, como se di, xeneracións, porque a xente quere ensinar, vale? O que non quere aprender, o que quere tirar pa diante, vale? Cos chismes aquí, vale? Obviamente, pois o unha gran maioría da sociedade pois obviamente non quere aprender nada, pensa que o sabe todo, sigue tirando para diante, non se quere parar a repensalo, porque obviamente hai unha loita de egos, vale? Isto precisamente nace pois de unha falta de educación neste ámbito. O que podemos mirar é como non hai educación en certos sectores, non hai cultura, o que se xenera é violencia e isto acaba propagando pois esta forma de ser, vale? E ao final pois non hai ninguén que aínda a pesar de estar equivocado queira recoñecelo, senón que o que vai facer pois é intentar revalidar a súa versión unha e outra vez independentemente de que sepa ela mesma que está equivocada, que non é o camiño que hai que seguir, que obviamente vai a estar defendendo pois algo que ten explicación científica, que hai persoas que están especializadas neste tipo de ámbitos como pode ser o da política institucional, que obviamente nos poden dar moitísima máis información e poden ensinarnos cal é o camiño. O problema é non querer recoñecer, creer que somos mellor que os demais e escoitar solo aquela versión pois que intente revalidar ou que revalide en certa medida a nosa opinión. E iso obviamente pois non é aprender, iso é estar estancado e precisamente cando se ten unha tendencia autodestructiva como é, por exemplo, o de votar a dereita e a extrema dereita, non aprender dos erros e o que ven sendo unha reducción dos dereitos, vale? Un descenso de toda esa inteligencia colectiva que se transforma en violencia colectiva, como podemos ver, vale? Solo basta sair á calle, basta intentar relacionarse con calquera para darse conta que obviamente existe un pensamento que revalida a violencia colectiva, que intenta revalidar unha e outra vez calquera violencia exercida e que o único que intenta é buscar aquel titular, aquela noticia que siga dándolle a razón ou intentando darlle a razón independentemente das poucas explicaciones que teñan que dar, vale? Todo isto se basa pois en 4 fragmentos sacados de contexto e eso é precisamente pois o método de defender unha opinión política, unha opinión de calquera, vale? Este é precisamente, como digo eu, a violencia cultural que da nosa xeneración que é o que construe pois esta burrada de actos que podemos ver, esta burrada de vidas que vemos, vale? O que podemos mirar é xente que non se involucra con ninguén, que pensa que se está involucrando sen facer nada, que o que quere é que lle den todo feito sen ter que involucrarse, e o problema de todo isto é pensar pois que así se solucionan as cousas, porque cando ti te comportas como te comportas sempre, os resultados sempre van a ser os mesmos, vale? Esa é a realidade. Hai que saber adaptarse, estamos nunha xeneración pois que lonxe de saber adaptarse é todo o contrario, vale? Vai como burros, vale? Así é o que pasa, vale? E cando se lles está dicindo pois que obviamente hai que adaptarse ás situacións, hai que adaptarse ás circunstancias, hai que formarse en política, hai que formarse en dereitos feministas, en cultura feminista, porque non somos conscientes de toda a violencia machista que está por detrás e que obviamente nos toca. Despois esa gran parte da sociedade de ultraesquerda pois que acaba comprando sen darse conta o marco extrema dereita, etcétera, etcétera, vale? Unha serie de medidas que unha serie de actos, unha serie de violencia colectiva, de violencia cultural que non xenera ningún tipo de inteligencia polo camiño, destrue todo o que habíamos construído hasta ahora e obviamente pois isto implica pois unha reducción desa inteligencia colectiva, vale? Por lo tanto, o que nos dan a entender é precisamente que canto máis cree saber a xente, menos sabe e eso o que fai é precisamente revalidar toda a violencia e que haya un auge pois deste estilo, vale? A xente pensa que obviamente ven todo feito, está todo programado e que non hai
resultados que as nosas decisións non aportan absolutamente nada, cando todo o contrario, vale? Podemos ver que precisamente estamos na situación que estamos polas decisións que se tomaron no pasado, vale? Por lo tanto, para construir o futuro que queremos, o único que hai que facer é tomar as decisións correctas no presente, non no presente, vale? E para eso hai que saber pensar as cousas e despois actuar dende a inteligencia, nunca dende a violencia colectiva, vale? Por lo tanto, cando se actúa así, se destruen todos os dereitos conquistados hasta ahora. Vamos a ver, vamos co primeiro vídeo da sección de Spanish Revolution e despois seguimos, ¿vale? Gente que se queja que todos los profesores de historia sean de izquierdas. Dicen, es que todos los profesores de historia tienen que ser rojos. Cariño mío, ¿no será que son rojos precisamente porque han estudiado historia? Ahí está la clave, porque estudiar historia no consiste en memorizar fechas. Consiste en entender cómo funcionan el poder, la propaganda, el fascismo, la desigualdad y el miedo. Consiste en reconocer patrones que se repiten una y otra vez. Cuando conoces el pasado empiezas a identificar demasiado bien ciertos discursos. El señalamiento al diferente, el odio organizado, la obsesión contra la cultura, la universidad o la prensa. El autoritarismo disfrazado de sentido común. El todo tiempo pasado fue mejor. ¡Franco! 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 Por eso la extrema derecha lleva años atacando a docentes, universidades, libros y pensamiento crítico, porque una población que conoce su historia es mucho más difícil de manipular. La educación no te convierte automáticamente en rojo, pero aprender a pensar suele ser un problema para quienes necesitan gente obediente. Desde aquí nuestro aplauso a esta profesora. Vale, o di todo, vale. Reflexionar sobre, reflexionar, estudar o pasado, a historia, nos fai darnos conta de cales foron os erros cometidos, vale? Uns erros cometidos, pois que a xente que non estudiou ou pretende intentar demostrar, ensinar algo aos que sí, pois obviamente nos damos conta de que o que estamos a facer é levando a contraria, vale? Moitas veces as televisións, 4 titulares sacados de contexto, titulares difundidos para crear unha opinión falsa sobre certo tipo de políticos, etcétera, etcétera, pois xenera toda esta violencia. Canto máis aprendemos, estudamos, miramos hacia atrás, miramos os erros cometidos e obviamente miramos tamén, sabemos ler e facer caso aos intelectuais das épocas que obviamente analizaron a situación dende o seu punto de vista no momento no que estaban vivindo, vale? Podemos miralo, por exemplo, a Karl Marx, vale? El se definía como futuro da sociedade como que pasaba precisamente polo comunismo, por facer público pois absolutamente todo, vale? E eso é o que nos di a nós, o que a realidade de todo isto, vale? E como xa daquela época, pois unha persoa que se poñía a falar, se poñía a reflexionar, se paraba a escribir sobre o que estaba pasando na súa época, pois obviamente se daba conta de que canto máis lle dábamos á clase obreira, máis riqueza xenerábamos en común e menos pobreza xenerabas, vale? Porque os cartos, pois obviamente estaban nas mans de todos aqueles que máis vulnerables, vale? Por lo tanto, creaba pois un estado de bienestar moito máis completo. Canto máis te beneficiabas, canto máis beneficiabas aos empresarios, as persoas, pois que obviamente vivían que obviamente o que queren esclavizar a clase obreira para levar eles pois todos os beneficios, pois obviamente xeneras moitísimo máis pobreza, porque acaban acumulando capital pois 4 ou 5 que despois teñen pois a gran maior parte do capital mundial e a clase obreira pois sigue traballando e vivindo o día, vale? Por culpa pois de toda esta acumulación indebida que só xenera pobreza, vale? Os cartos, canto máis se moven, máis riqueza xeneran, canto menos, pois máis pobreza, vale? Máis pobreza en común, por lo tanto, canto máis pensemos no próximo, máis ben vamos a estar todos e a ninguén lle vai faltar de nada. Pero este é o problema de aquel que quere pois estar por encima dos demais, querer máis que os demais, querer ser máis que o resto, ese é precisamente o problema do capitalismo, vale? Por iso hai que escoitar sempre como marcaron o camiño pois todas estas persoas que se viron pois repudiadas, vale? Obviamente Karl Marx gozaba de certa fama hasta que empezou a
a facer este tipo de políticas que foi totalmente repudiado, vale, pola sociedade, foi apartado deses espazos públicos porque obviamente era o que non querían os empresarios, vale? E nada, pouco máis que dicir, vale? Pouco máis que dicir que non hayamos dito xa. O sea, ao final se pasa precisamente deso, en como a educación pois termina, a educación e a cultura termina pois dándolle a razón como se dice, dándolle razón, no, pero eliminando a violencia pois que xeneran este tipo de mentirosos, vale? Xa o dicía Sócrates no seu momento, vale? Sócrates estaba totalmente en contra da democracia precisamente porque unha privaba a política, vale? De toda esta opinión dos filósofos, vale? Que eran os que aportaban pois esta visión sobre as cousas e intentaban pois sempre aconsellar tomando as mellores medidas, vale? E de outra porque a propia clase, vale? O sea, a clase obreira neste caso, as clases ignorantes, porque obviamente hoxe en día xa non significa a clase obreira ser ignorante, senón que é voluntario ser un ignorante, vale? Por lo tanto, en vez de xente de dereitas, podemos xente de dereitas, incluso xente que é de esquerdas tamén teñen unhas ideas pois que obviamente non axudan para xenerar un novo futuro, vale? Un novo presente que transforme o futuro, pero obviamente esta cantidade de aquí estamos cansados de dicilo, non blanquear nunca, esta gran parte da sociedade, esta maioría da sociedade que obviamente inculta, ignorante, que non sabe, que quere saber, que quere enseñar pero non ten ni idea e ao final acaba facendo máis dano que mal, etcétera, etcétera, vale? Vivimos na sociedade de eu quero ensinar pero non quero aprender e eso ten unha serie de condicións, vale? Ten unha serie de condicións que precisamente estamos deixando en mans pois desta clase ignorante o futuro da nosa tal, porque esta clase ignorante é manipulada pois por esas peores persoas, vale? Esta xente ao final desenténdese por completo da política, desenténdese da política é querer que non pensar por ti mesmo, que te fagan todo, vale? Non querer involucrarte en nada, e isto ao final pois acaba carreando unha serie de consecuencias que podemos ver como hai unha serie de buitres, xa sexa dun lado ou xa sexa do outro, que o que están esperando é precisamente a que lles toque a eles para seguir roubando e seguir creando esa clase social política. Non nos olvidemos de que cos anos consolidouse unha clase social aparte, que é a clase política que vive de outra maneira, vale? E aínda por riba, pois goberna e rixe con nós, vale? Por nós, precisamente por eso, vale? Para manipular a xente. E o que pasa é que precisamente non nos damos conta de que hai que darnos conta de que hai que colocar nas institucións a alguén que queira desfacer tamén esa clase política, vale? E deixar as institucións públicas en mans da xente que de verdade sabe e precisamente que o que quere é conseguir melloras e cousas para a sociedade, vale? Eliminar todas esas violencias pois que das que a sociedade... Vamos a mirar o seguinte. ¿Qué esperaban que pasase? Porque no era solo fútbol. Era el partido inaugural del Mundial, el Estadio Azteca lleno, México contra Sudáfrica, ceremonia, banderas, espectáculo, música, cámaras y FIFA vendiendo una postal perfecta del planeta unido alrededor de un balón. Entonces apareció la bandera de Estados Unidos y pasó esto. Hay símbolos que ya no entran limpios en ningún estadio. Hay banderas que no llegan solas. Llegan con guerras, sanciones, muros, deportaciones, bases militares, injerencias, racismo institucional, arrogancia imperial y décadas de tratar a América Latina como si fuera su patio trasero. We're working on it very closely to make sure the right people come into our country. A lo que llaman mal recibimiento es en realidad memoria colectiva. The most successful World Cup they've ever had. Bueno, creo que xa deixei ben claro a miña opinión sobre o fútbol en general, sobre todo este capitalismo que o rodea, porque o capitalismo tende a centrarse ali donde se moven cada vez máis cartos e ao final o capitalismo acabou sendo un foco donde se concentraron moitísimos
moitísimas persoas que querían invertir, vale, invertir os seus cartos. Mirábamos onte o vídeo de Ivanka Trump donde se acolle cos brazos abertos a toda esta xente que ven a invertir, vale? Sobre todo estes grandes capitais, que o único que fan é precisamente eso, vale? Xenerar máis e máis e máis pobreza e as clases máis desfavorecidas, máis riqueza pois as persoas que máis teñen, vale? Ahora vamos a ver algo pois que obviamente o vídeo que ven agora é bastante criticable, a verdade. É unha vergonza pois que unha persoa que ten unha figura pública, que sabe o que está pasando, o que está facendo Israel, que está masacrando, vale, a poboación civil en Gaza, entre eles nenos e nenas, pois que veña alguén a facerlle este tipo de propaganda no seu propio país, que si superedificios, etc, etc, pois podemos ver que isto é tristísimo, é algo que a verdade o que hai que facer é facer boicot a este tipo de xente, vale? Esta é precisamente pois esta actriz que obviamente sae nunha serie de películas tamén, é bastante coñecida e que obviamente desmerece bastante pois esa imaxe que tipo de ter do papel que representa, vale? Se pode representar un papel nunha ficción e aínda así ser boa persoa no exterior, vale? Pero que non pode ser que no exterior sesas das peores persoas porque sabes precisamente o que está pasando, o que está facendo o goberno de Israel é precisamente blanquealo por un par de billetes máis desta xente que está podre delas, vale? Lonxe de querer unha igualdade que as persoas máis desfavorecidas pois vivan, teñan máis posibilidades de ter unha vida pois moito menos esclava. Pois isto é a diferencia, vale? Darnos conta tamén que o sistema capitalista basase en 2 puntos, vale? Isto tamén o desarrollaba eu no primeiro boceto do libro, quedou un pouco afastado, vale? Pero non deixa de perder, quería reflexionalo e obviamente reflexionalo e utilizalo como recurso, vale? Pero que é unha realidade moi grande que estamos nun sistema capitalista que basa a súa identidade, vale, o seu modelo de negocio en esclavo ou esclavista, vale? Ou eres esclavo ou eres esclavista, non hai punto intermedio. Obviamente hai unha gran e cada vez hai máis distancia entre unha clase e outra. Isto fai precisamente que se revalide este concepto, vale, de ser ou esclavo ou esclavista. Aquí, pois obviamente hai que empezar a pensar quen quere ser cada un. Eu levo dicindo dende o principio, dende que desarrollei este concepto de esclavo ou esclavista neste modelo capitalista, eu prefiro ser esclavo moito antes que esclavista. Esa é a realidade, vale? Traballar precisamente por eliminar as violencias, non acomodarse nunca nunha posición social. O día de mañán tócame o que sexa, vale, 50 millóns en calquer lado, podedes asegurarvos que non me vou acomodar nesa clase, non vou utilizar eses cartos como se fosen míos, porque obviamente eses cartos saíron de onde saíron, vale? Non existe unha desigualdade tan pronunciada precisamente porque hayan querido as clases racializadas e máis desfavorecidas do sur global, senón porque obviamente os excesos dun lado son quitados do outro, vale? É unha exageración deste concepto, pero é así. Nunca acostumbrarse, nunca acomodarse nestas clases, poñer ese capital, vale, que te chegou e que acabou nas túas mans precisamente o servizo e o poder pois das clases máis desfavorecidas hasta conseguir unha igualdade real e hasta conseguir eliminar pois todas as violencias e que podamos vivir en paz, por moi pouco que lle guste a esta xente que obviamente non ten cerebro algún, vale? Non ten forma de pensar, pensamento propio, o único que manda por eles é un sistema capitalista sen alma. E cando podemos ver que un sistema capitalista sen alma condiciona e manexa os actos de cada persoa, pois esta persoa convírtese tamén unha persoa sen alma, unha persoa morta, vale? Un morto vivente. Obviamente, pois entre eles, cando nos miramos que alguén está morto por dentro, podemos dicilo que é capaz de levar a cabo calquer tipo de actos sen sentir absolutamente ningún tipo de remordimento polo medio, vale? Non é capaz de sentir. É como se non tuvese consciencia de si mesmo, senón que o único que fai é actuar o propio sistema capitalista por riba del, vale? ¿Cuánto vale? O único que miran son caras. Vamos a ver. ¿Cuánto vale tu integridad? Oh, not again.
¿Cuánto vale tu sentido común? Who decided morning should be so early? El de Gwyneth Paltrow, al parecer, vale lo que haya cobrado por rodar semejante basura. Even my coffee needs a coffee. Vender viviendas de lujo en Israel mientras Gaza sigue arrasada. But it's a price I'm willing to pay. Penthouses de $10 millones como decorado obsceno para poder ver un genocidio desde el balcón. Pure energy takes over. It's hard to explain. Porque esto no va de una actriz haciendo un anuncio más. Va de una élite que mira una masacre y ve una oportunidad inmobiliaria. Va de convertir el apartheid en estilo de vida, la ocupación en inversión y el sufrimiento palestino en ruido de fondo para vender lujo a millonarios. 51 Park. New York? Israel. Eso no es glamour, eso es complicidad. Y sobre todo es otro asqueroso intento de blanqueamiento. Odio eterno a quienes cierran los ojos y abren la cartera. ¿Qué necesidad había? Bueno, ela, de feito, contradícese, non? É o que ten non pensar por un mesmo, precisamente está utilizando a mayéutica, vale? E obviamente se collemos pois os exemplos que poñía Sócrates a hora de utilizar a mayéutica, ela mesma se fai unha serie de preguntas que ten moi fácil resposta. Ela pregunta, quen decidiu pois que as mañás tiñan que empezar tan temprano, vale? Obviamente, bueno, pois as mañás, nos vamos ao sentido máis dende a física, pois empezan cando sae a primer rayo do sol, vale? Precisamente por eso, pois o noso corpo desarrollouse dormindo pola noite cando non hai luz e polo día, pois tendo esta actividade física, vale? De feito, os nosos ciclos circadianos regúlanse así, co día, coa noite, coa luz e coa oscuridade. Pero o que decidiu que a xente tiña que levantarse e poñerse a traballar, vale, ao servicio do sistema capitalista, é precisamente ese sistema capitalista pois que ela está defendendo con ese modelo de tal. Por lo tanto, ela mesma está defendendo un modelo que a esclaviza. Ela queixase, vale, de ter que levantarse tan temprano polas mañáns, de facer o seu deporte, de que hasta o café necesita café, vale? Como creen que é dificilísimo levantarse a esas horas. É tan difícil levantarse a esas horas precisamente porque hai que estar esclavizados ao servizo dun sistema económico que non ten alma, vale? Non ten alma propia. E ao non ter alma propia, pois obviamente o que fai é esclavizar a xente sen ter en conta os seus sentimentos e a súa forma de actuar, vale? E eso é o que hai que ter en conta pois a hora de responder esas preguntas que ela mesma se responde, vale? Ela ten a resposta a esas preguntas. Pero ela tamén está disposta pois a facer propaganda de unha serie de edificios que seguramente invirten aí, xente que está firmando os misiles que saen cara aos nenos de Gaza, dalle exactamente igual o que este facendo Israel, que ela vai a dar a cara, vai dicir Israel con total orgullo como se estivese legitimando todo o que está levando a cabo. Moita xente quere separar o arte, quere separar a acción, vale? Eu sempre digo olvidado de vos, o sea, é vergonzoso, vale? É unha puta telebasura pois estar sempre centrado nos tipos de nese intento pois de meterse na vida privada da xente, que ten as súas relacións personais, acosala, etcétera, etcétera, e que hai que valorar a xente polo seu traballo, vale? Pero que obviamente esta xente ten unha serie de altavoz, vale? Que no momento no que se coloca voluntariamente diante, o que ten que facer é precisamente o contrario que está facendo ela, vale? É precisamente facer propaganda, o sea, non facer propaganda este tipo de países e visibilizar toda a sangue que hai encima debaixo entre o hormigón dese edificio, vale? Porque é sangre gazatíe e eso non o van a borrar nin con todas as actrices que non saben pensar por si mismas do mundo, vale? É moi triste mirar como as clases que en teoría son máis altas olvídanse de pensar por si mesmas e son víctimas non, pero son totalmente cómplices de este xenocidio que se está levando a cabo, vale? Vale, parece que hai un vídeo máis que non salía, que non miramos e vamos a poñerlo. Polo tanto, unha vergonza, vale? Esta xente non pensa por si mesmo, esta xente son prácticamente zombies, vale? Me llamo, pero no de qué estoy hecho. No conocen el peso que cargué sobre mi pecho. Ignoran el precio de cada paso que doy. Lo que me ha costado ser quien hoy soy. Porque salí de ahí, sí, yo salí de ahí. Con el alma rota, pero no me rendí. Dejé atrás cadenas que no eran para mí. Y aunque caí 1000 veces, me volví a elegir. Tengo cicatrices que no voy a esconder. Son la prueba
lloraba sin poder respirar. Es momento de cerrar los oídos al ruido, de dejar que los hechos hablen por mí. Me dijeron que todo estaba perdido, pero fue en lo más bajo donde crecí. Ahora camino firme sin mirar atrás, sin miedo a lo que puedan decir, porque aprendí que el tiempo pone todo en su lugar. Cuando decides no rendirte más, no me escribas historias que no sabes sostener. Yo viví cada paso que me hizo crecer, y aunque el camino quiso verme caer, algo dentro nunca dejó de creer, porque salí de ahí, sí, yo salí de ahí. Saben cómo me llamo, pero no de qué estoy hecho, no conocen el peso. Bueno, pois era unha homenaxe, vale, ás manifestacións sobre as protestas da educación, vale? Os gobernos PP e Vox costan dereitos, donde mandan xuntos a ciudadanía retrocede. O precio real de meter a Vox nos gobernos non é unha hipótese, non é unha exageración de campaña, non é un medo preventivo da esquerda onde PP e Vox han gobernado xuntos, os dereitos han retrocedido, punto. Os últimos acordos alcanzados en Extremadura, Aragón e Castilla e León non son unha novedade inocente, ningunha simple reedición parlamentaria, son unha volta ao mesmo laboratorio reaccionario que xa funcionou entre 2022 e 2024 en 5 comunidades autónomas: Extremadura, Aragón, Castilla e León, País Valenciá e na rexión de Murcia. O PP intenta vendelo como estabilidade, Vox o chama prioridade nacional. A ciudadanía acaba pagando a factura e non precisamente en abstracto, a paga con leis de memoria mutiladas, políticas de igualdade recortadas, censura cultural, ataques ás persoas LGTBI+, desprecio ás lenguas propias, hostilidade hacia as persoas migrantes e unha obsesión casi folclórica para financiar a tauromaquia mentre se recortan con cooperación sindicatos ou a ruptura entre PP e Vox en xulio de 2024 non borrou o ocurrido, tampouco limpiou as institucións, quedou huella, quedou o marco, quedou a cesión política, porque o problema nunca foi solo Vox entrando nas consellerías. O problema foi un PP disposto a asumir o vocabulario, as prioridades, as manías de extrema dereita con tal de conservar poder autonómico. No País Valencián vimos como, con claridade brutal, en 2024 PP e Vox aprobaron unha lei de concordia que evitaba sinalar o franquismo e difuminaba a diferencia entre víctimas e verdugos. Esa é a trampa, cambiar de memoria a memoria por néboa. Chamar reconciliación a borrar responsabilidades. O goberno recurriu a norma ante o Tribunal Constitucional e o recurso foi admitido a trámite. Mentras tanto, as dúas dereitas abriron a porta a que ayuntamentos recuperasen simboloxía franquista previamente prohibida e retirada. A nostalgia do réximen volveu pola vía administrativa. Vale, o ataque non se quedou aí. A reforma á lei transvalenciana, PP e Vox introduciron unha nova enmenda de despenalizar as pseudoterapias de conversión sexual se presentaban como voluntarias. Ese matiz é a cortada de sempre. Como se a presión social, familiar, religiosa ou política non existira, como se as persoas LGTBIQ+, viviran nun laboratorio neutral, mentre o Congreso se tramita unha lei para blindar as prohibicións desas prácticas. No País Valenciano de dereitas decidiron xogar cunha ferida histórica. Tamén cambiaron a lenguaxe para cambiar a política. As violencias machistas empezou a ser sustituída por violencia intrafamiliar. En comunicacións e formación institucional non é cuestión de semántica menor. A Policía Local deixou de recibir cursos sobre violencia de xénero para recibilos sobre violencia intrafamiliar. Memorias, lengua, censura e diñeiro público para a reacción. Aragón seguiu o mesmo guión. Se derogou a lei de memoria e o pacto de goberno introduzo medidas contra o catalán e o aragonés. Non foi postureo, eliminou a Dirección Xeneral da Política Lingüística e se suprimiron axudas a entidades en ánimo de lucro dedicadas a conservar e defender ambas linguas. A dereita habla de liberdade mentre recorta ferramentas para que a comunidade poida coidar o patrimonio lingüístico. Os presupostos autonómicos de 2024 meteron tiseira na memoria, política lingüística, cooperación e desarrollo de actividades culturales. A dinámica non se detivo tras o novo impacto de abril. Jorge Azcón e Alejandro Nolasco volveron a marcar a mesma dirección. A semana do 11 de xunio, Nolasco cancelou un convenio para financiar a Cátedra de Cooperación para o Desarrollo da Universidade de Zaragoza, alegando que había constado
de 678.000 euros en 7 anos. A cifra que se usa como escándalo, a cooperación se presenta como luso e a cultura como capricho, a solidaridade como gasto sospeitoso, a tiseira nunca é neutral, sempre corta por un lado, de quenes menos poder ten. Pois políticas de dereitas nunca van a ter en conta pois a xente máis desfavorecida, vale? Sempre van a loitar pois contra un enemigo invisible, ese enemigo invisible pois é todo aquelo que ameace toda esta palabrería. Todo isto non soluciona absolutamente ningún problema real e o único que falla é crear novos enemigos ficticios, vale? Como poden ser as lenguas propias de cada zona. Vale, vamos ahora con este titular, vale? O veto sindical á Policía Nacional empeza a resquebrasarse. Unha lei de 2015 para recortar dereitos en nome do orden. Bueno, pois isto ven sendo como resumo, vale? Parece ser que a Policía Nacional e todos os seus integrantes non se lles permite facer sindicalismo, vale? Non se lles permite pois pertencer a certos sindicatos como pode ser CNT, CGT, UGT, Comisións Obreras, etcétera, etcétera, vale? Pois isto porque obviamente a Policía Nacional ten que manter o orden, non destruílo como eles con ese concepto que teñen eles de non manter orden, vale? Non manter orden, por exemplo, é o que estaba facendo a profesora que foi empurrada, vale? Hai unhas semanas na manifestación dos docentes. Non manter o orden e loitar polos teus dereitos, tanto laborais como os que sexan. Non manter o orden pois é sair ás calles a exigir unha mellora de dereitos. Manter o orden, en cambio, é sair ás calles a pedir pois que se siga esclavizando a sociedade, que se siga instaurando este modelo que ven heredado dunha dictadura, dun baño de sangre que levou a cabo a dictadura para poder impoñerse sobre os demócratas republicanos, e precisamente este é o orden establecido, vale? Todo o demais pois é rompelo, vale? Ir a votar, por exemplo, se vas a votar a esquerda, pois porque non teñen representación para poder facelo, pero falar da esquerda públicamente podría ser un delito por parte desta xente, vale? Por lo tanto, a Policía Nacional, como podemos ver, xa teñen unha serie de medidas de control que xa de por sí xa teñen prohibido facer políticas de dereitas, facer sindicalismo o sea, facer políticas de esquerda, facer sindicalismo de esquerdas, e tenden a orientalos máis hacia outro lado, vale? A criminalizar as víctimas, etcétera, etcétera. E isto, pois obviamente ten unha serie de consecuencias, e son as que miramos a diario cando gardan a porra contra os fascistas e contra os violentos, e cando as sacan, pois precisamente contra as manifestacións pacíficas, contra as manifestacións que buscan paz, sacan a porra, e contra as que promoven a violencia, vale, o odio, pois as gardan e as tratan con moito cuidado. Obviamente, pois non podemos generalizar en todos os casos, pero hai unha gran maioría que fai que non sexan casos aislados, vale? Entre isto e unha serie de políticas que obviamente blinda, pois proíbe o sindicalismo e as políticas de esquerdas, pois acaban construindo este modelo de sociedade. O que hai que facer, pois obviamente unhas leis, vale? Reconstruir cales son os tratos, vale, que pode levar a cabo a Policía Nacional ou a Policía contra os cidadáns e sobre todo nese dereito a manifestación. Vale, terminamos a sección de Spanish Revolution 12, vale? Pero vamos a complementala pois coas noticias de Bits of News, creo que se chama. Vale, vamos a mirar. ¿Y si la inteligencia artificial no perteneciera solo a OpenAI, Anthropic o Google, sino también a ti? Eso es exactamente lo que acaba de proponer Bernie Sanders. El senador estadounidense quiere crear un fondo soberano público de inteligencia artificial, es decir, un fondo gestionado por el Estado que tendría una participación directa en las mayores empresas de IA de Estados Unidos. Sanders no propone exactamente que el Estado se quede con toda la inteligencia artificial, sino que la ciudadanía tenga una parte de su propiedad. ¿Cómo? A través de una ley llamada American AI Sovereign Wealth Fund Act, que impondría un impuesto único del 50%, pero no sobre beneficios de estas empresas, sino sobre sus acciones. En la práctica, las grandes compañías de IA tendrían que entregar parte de su propiedad a un fondo público. ¿Y por qué? Porque según Sanders, la IA no se ha construido de la nada, sino que los grandes modelos de inteligencia artificial se han entrenado con libros, artículos, imágenes, canciones, investigaciones y en definitiva trabajos creados durante décadas por millones de personas. Sanders lo resume así. The foundation of AI is our collective human intelligence. In other words, the creative work of millions and hundreds of millions of people
has been stolen by the wealthiest people in the world. Las grandes tecnológicas han utilizado el conocimiento, el trabajo creativo y los datos de la humanidad para construir una tecnología que puede generar billones de dólares. Y si esa riqueza nace de un recurso colectivo, dice Sanders, sus beneficios también deberían de repartirse de forma colectiva. Pero la propuesta también va de poder, porque ahora mismo las grandes decisiones sobre el futuro de la inteligencia artificial están en manos de un grupo muy reducido de empresas y multimillonarios. La idea de Sanders es que si el público tiene una participación directa en esas empresas, también pueda tener voz en sus decisiones, derecho de voto, representación en los consejos de administración y capacidad para influir en el rumbo de una tecnología que va a transformar la economía entera. Y lo más curioso es que la idea de que el público tenga una parte de la riqueza generada por la IA ya no viene solo de la izquierda. There's so much money and it's so big that there are concepts where pieces could be given to the American public. Hasta figuras como Sam Altman, Elon Musk o Donald Trump han hablado de distintas formas de crear mecanismos para que la ciudadanía participe en los beneficios de esta tecnología. Porque si la inteligencia artificial se alimentó del conocimiento de todos nosotros, ¿por qué sus beneficios deberían quedarse solo en manos de unos pocos? ¿Tú qué piensas? ¿Estás de acuerdo con Sanders o todo esto te parece una locura? Déjamelo en los comentarios. ¿Y si la inteligencia artificial no perteneciera solo a OpenAI? A verdade que sorpréndeme bastante que exista isto, vale? Hai que mirar, pois, cales son as principais intencións que ten cada un detrás, vale? Se miramos que Donald Trump, que Elon Musk, que xente de dereitas, pois ten certo interés en poñer a disposición pública todo o tema da IA, vale? Moitas veces sole ser xente que sempre ten que levar algunha tasada ou que o fai moitas veces dentro do goberno por algún tipo de interés. Pois que non nos sorprenda, obviamente, que queran ter monitorizado a través da IA, vale? Que todo o mundo teña a súa disposición a IA, porque a propia IA, pois, pode monitorizar o que quere, o que fai, que pensa cada un, e obviamente, pois, polas túas consultas que lle fas a IA, ti podes facer un perfil psicolóxico, un perfil de gustos, un perfil de obviamente, de moitas persoas, vale? E sobre todo, pois, dun control de masas, vale? Polo tanto, se nos pensamos, toda esta non sorprende pois que xente de dereitas, lo máis que todo estos o que queiran é precisamente facer este monitoreo. Xa non só por eso, senón tamén para facer un estudio sobre como influen tamén pois certas noticias, vale? Os estudios de como funciona a publicidade, de como funciona pois os bulos ou a manipulación da información precisamente para crear unha consciencia colectiva e manipular as masas, pois obviamente derivan da reacción que teñen estas e de como influen. Obviamente, pois coa IA xa non só é as consultas que ti lle faz, senón que é o perfil psicolóxico que fai esta propia IA de cada un de nós, vale? Por lo tanto, se o pensamos e facemos un fondo público que quere o goberno, meter man precisamente pode querer, vale? Estou presentando simplemente que sentido pode ter que alguén de dereitas, vale, teña interese en facer algo público. Podemos mirar que isto non creades, vamos a ver, isto é como cando ven o diablo o clásico, non? O clásico diablo mandache firmar un contrato, pero obviamente ten unha letra pequena, vale? Unha letra pequena que non nos vai beneficiar en nada. Este é precisamente o concepto que hai que ter aquí a hora de preguntarnos que está pasando, porque obviamente isto non entra dentro das políticas que queren levar a dereita, vale? Precisamente, pois, o control masivo dos perfis da xente e obviamente poder influir nas vidas delas, no pensamento da gran maioría, empeza a ser, pois, algo, vale, é obviamente unha teoría da conspiración, pero todo eso. O que propón precisamente as ideas de esquerda si é outra cousa, vale? Porque si ven sendo que todo ese beneficio non é xa nen o mesmo que o que pode propoñer alguén de dereitas, vale? Que ven sendo pois que teñamos representación dentro de todo eso, que podamos definir pois que se fai coa nosa información, que se fai coa deriva que pode ter a tecnoloxía, e eso sempre está ben, sobre todo cando facemos algo como a inteligencia artificial, que, como din, pois está basado en todo o noso coñecemento, vale? Sinceramente, cando creamos, pois obviamente, algo como unha inteligencia artificial,
pois se sempre estivese basado nun modelo público, nun modelo donde tal, isto xa non habría nin que plantexalo, xa estaría feito, vale? Pero xa se habría desarrollado tamén este tipo de materia dende un goberno, dende as administracións públicas, e non dependería única e exclusivamente de fundacións privadas. Non nos olvidemos tamén de que o goberno dos Estados Unidos ten un principal interese en facerse co control das IAs privadas, vale? Porque obviamente o que quere é ter o control total, porque cando isto fai unha empresa privada pode facerlle competencia, isto é o que non quere o goberno dos Estados Unidos. Podemos ver como eles siguen mantendo esa actitude imperialista e obviamente pode levarlle a contra pois a inteligencia artificial, entre ela Anthropic, vale? Pero obviamente plantexarnos ese concepto de IA pública e de poder influir velar polos nosos dereitos dende as propias administracións, dende os propios consellos de seguridade das propias empresas privadas, é moi importante para o público, vale? Pero ese é precisamente un modelo comunista que non vai a ser o que defenda as dereitas. Cada un vai a propoñer unha serie de accións e a mí me dá que o tema da dereita pois vai a ir un pouquiño máis enfocado hacia o tema da control e manipulación de masas, porque obviamente ter unha IA que está analizando constantemente o comportamento, o patrón psicolóxico das masas da poboación, pois obviamente é algo no que poden mandar pois unha serie de mensaxes subliminais e ver como reaccionan e despois poder influir nelas nas eleccións, vale? Que non nos sorprenda. O que podemos ver é que Donald Trump moitas veces pois se queixa de cousas que fai el, vale? Por lo tanto, cando fala de manipular as eleccións, que non nos sorprenda que el non este intentando manipulalas, vale? Nada, simplemente pois ter moito cuidado pois con este concepto, vale? Obviamente está ben o concepto de poder tomar decisións nos propios consellos de administración, influir nas propias accións das empresas, sobre todo cando se compón pois de todo isto, vale? Ainda que queramos por suposto nunca confundir, vale? Este é algo que se confunde moito, coñecemento con inteligencia, vale? Unha cousa é ter moitísimo coñecemento, podemos mirar pois seguramente moitísimos catedráticos de moitas materias que son fachas e son fascistas, vale? E obviamente o coñecemento non lles impón de por sí inteligencia, senón que a inteligencia ven moitas veces máis ben do pensamento propio, de saber actuar por un mesmo, de saber como enfocar a eliminación das violencias dependendo de cada caso, e nunca vai supoñer pois obviamente o coñecemento unha acción inmediata de inteligencia, senón pois que pode aplicarse ese coñecemento, vale, como unha forma de aplicar violencia. Por lo tanto, o coñecemento non é significativo de violencia, que é o que de inteligencia, que é precisamente o que se pon a disposición da IA, vale? Que é todo ese coñecemento descoberto pois ao longo dos tempos pola sociedade humana, vale? Precisamente por eso é moi importante pois tomar un pouco o rumbo da inteligencia artificial para que sexa inteligencia, vale? E non sexa violencia artificial, porque obviamente a diferencia o que influe nela non é o coñecemento nin a capacidade que ten de poder acceder a este coñecemento o máis rápido posible facer un diagnóstico, senón como o usa, vale? Porque podemos ver que a inteligencia artificial podría usar os coñecementos para exercer violencia contra a xente. Isto sería violencia artificial. Por lo tanto, é moi importante non cruzar este campo, vale? Como pode ser, se o deixamos en mans das dereitas e o utilizan para que todo o mundo teña no seu control, o sea, no seu teléfono un dispositivo IA que accede tanto aos micros como ás cámaras de forma tapada por detrás, vale? Para facer pois un análise de control de masas, pois a dereita o que estaría facendo é violencia, vale? Estaría utilizando o coñecemento do que dispón a IA, que a chamamos inteligencia artificial, polo concepto que temos de coñecemento, porque o coñecemento confundimos moitas veces con sabiduría ou con inteligencia, cando non é así, vale? E están utilizando o coñecemento do que dispón a IA para facer os avances tecnolóxicos para exercer violencia. Por lo tanto, hai que ver que cando alguén ten un modelo político que exerce violencia contra a sociedade, fai unha proposta, esta proposta só ir por detrás enfocada máis ben a seguir exercendo esa violencia
cunha nova perspectiva utilizando esta tecnoloxía no seu favor, vale? Probablemente a intención propia da dereita é esta, por eso hai que blindalo e facelo pois máis coa proposta de Sanders, vale? Enfocando precisamente a que sexa un servizo público e que o control da deriva do respeto á privacidade de datos de estas compañías, pois que vaya enfocado a protexernos, vale? Que nós teñamos pois en todo momento capacidade de decisión sobre que van facer con nosos datos, sobre quen pode acceder a eles, etcétera, etcétera, vale? Por eso me pareceu importante tamén mirar os dous puntos de vista, vale? Porque un é o lado oscuro e obviamente o outro é o que intenta poñer sempre ao servicio da cidadanía todo, vale? Vale, vamos coa prensa nacional. Están co tema da investigación de Zapateiro e das ollas que encontraron, vale? Que están valoradas en con 3 millóns de dólares e obviamente, pois como non encontran ningún motivo de procedencia, pois o que fan é achacalo a intento de tráfico delas, vale? Pero isto simplemente é unha acusación que a mí me parece... Pero bueno, o novo xuez adormece a investigación a parella de Ayuso polo presunto soborno a un directivo de Quirón. Pois obviamente aquí temos outro tipo de investigación, pois que vai moitísimo máis lenta, que non queren profundizar tanto, que queren adormecela para que non forme parte dos titulares a nivel nacional e obviamente o problema é, vale, na televisión española siguen co seu, vale, fútbol primeiro a religión, o Papa, despois fútbol, vale, e despois, pois, obviamente a tasación, etcétera, etcétera, todo o que envolve a corrupción. E despois, bueno, a Condea a inflación mantense no 3,2% en maio pese ao encarecemento dos combustibles pola guerra de Irán. Prensa nacional, pois o tema das ollas, vale. Despois, oleada de cancelacións de concertos de Beret tras a súa detención por a presunta agresión sexual. Isto está moi ben, vale, mentalizarnos de que obviamente non se pode diferenciar o artista do que leva a cabo na súa da súa vida privada de como trata as mulleres, é así, vale? Pero é que hai que achacalo tamén a figuras como poden ser, por exemplo, Bad Bunny, que obviamente está sendo un exemplo a poñer entre o que ven sendo esparcir violencia cultural masculina contra as mulleres, vale? Tende a fomentar moitísimo pois esa violencia que se exerce, esa violencia de xénero que se sigue exercendo, vale, sexualizando as mulleres, mirándoas como obxectos sexuais, non respetando pois certos conceptos. E que obviamente pois a xente sigue non se replantea este tipo de cousas, non se replantea acudir a este tipo de eventos polo tipo de persoa que é. Alerta vermella por calor no interior de Pontevedra e Laranxa no noroeste da Coruña. Consulta os concellos afectados. Vale, seguramente se fale, vale, de que a esquerda, por exemplo, Ione Belarra a condear 9.000 euros por chamar corrupto un xuez García Castellón. Non, sigue sen haber ningún caso de corrupción neste tipo de partidos, vale? Que non vos intenten engañar cos titulares e que obviamente coincidiu isto en medio de todo isto que está pasando con Zapateiro e o utilizan precisamente pois para decir que poden imputar a alguén ou para facelo pagar, vale? Simplemente pois o colleron polo camiño e o utilizaron como arma tamén, pero simplemente o que non hai é probas e non hai unha investigación aberta contra este xuíz que poida demostrar dita causa. Non quere dicir pois que obviamente ela haya mentido, vale? E se, por exemplo, o día de mañán pois se abre unha investigación, unha causa contra este xuez e se mira pois que recibiu influencia dende varios puntos que politizou os seus actos como xuíz e que non foi un xuíz totalmente imparcial, pois obviamente debería haber unha sentencia que revoque, vale, esta sentenza, pero obviamente para que pase eso ten que pasar moito e o que fan pois normalmente é manchar a imaxen da esquerda, vale, aínda que despois se demostre pois que obviamente tiñan razón e que todo isto a esquerda tiña razón e que non había ningunha causa para poder imputalos, pois obviamente o dano xa está feito e cando chegan pois non hai que morrer. Esta é a realidade da esquerda no noso país, vale? Cando se fala do Polisario, para non falar da ocupación do Sáhara Occidental. Estados Unidos deixa de falar de autonomía e volve á solución política mutuamente aceptable pro Sáhara Occidental, intentando impoñer pois o seu modelo, vale, que leva tantos anos intentando
no que leva tantos anos intentando meter mano, vale. Jamás expandir a liña amarilla no oeste de Gaza é unha grave violación de ameaza ao curso das negociacións. Pero é que o curso das negociacións, o que hai que ter en conta é precisamente pensar, vale, plantexar. Tivo algún tipo de repercusión para Netanyahu levar a cabo este xenocidio en Gaza, e podemos mirar cal é a actual situación de Gaza, que siguen ampliando a liña amarilla en medio dos escombros, non. Por lo tanto, válelle absolutamente o territorio totalmente destruído, non tivo absolutamente ningún tipo de repercusión, ni ningún tipo de castigo por seguir aumentando a liña amarilla, por seguir levando a cabo un xenocidio, e obviamente isto o que vai facer é que siga levando a cabo este xenocidio en Gaza, vale? Que siga levando a cabo o xenocidio en Líbano, porque obviamente a lei internacional dalle igual, e a xente non vai a ir, pois obviamente a castigalo, a metelo na cárcel, nin nada. Ten unha influencia en todo o que ven sendo a corrupción da política institucional mundial, e podemos ver como ao non haber consecuencias eles van a seguir, falan pois das negociacións, pero Israel en ningún momento, seguramente en ningún momento se plantexou deixar de conquistar Gaza. Eles teñen un objetivo de conquistalo, e seguramente o único que fagan é falar dun alto lume deste acordo que se fixo de paz, pero precisamente para quitarlle importancia, para deixar que se enfríe o tema e seguir facendo de maneira paulatina, en silencio, vale? Como unha especie de conquista en frío, pero co simple objetivo de tomar absolutamente, seguramente, toda Palestina, vale? Que non nos sorprenda pois que o seu objetivo sexa destruir Palestina por completo e impoñer o Estado de Israel por riba dos escombros e dos corpos, dos cadáveres, da sangre derramada dos palestinos, vale? Por lo tanto, o que ten que pasar aquí é precisamente pois unha educación, vale? Neste caso, un correctivo a nivel internacional dende as leis e dende o Código Penal Internacional, porque o todo demais o que fai é precisamente seguir beneficiando e recompensando este tipo de actos. Cando se recompensa un tipo de actos que vulnera a lei internacional, pois obviamente el va a seguir facendo, vai a seguir exercendo impunemente. A realidade é esa, vale? Vale, seguimos. Demacrado e con decenas de kilos de menos tras 530 días preso en Israel e sen cargo. Pois calquera activista, vale? Vale, vamos con violencia ese. A historia dun dor que a medicina non quiso escoitar. Laia Abril, Premio Nacional de Fotografía 2023, retrata o precio de non creer as mulleres nunha exposición sobre a endometriosis, unha enfermidade atravesada polo descrédito. Vamos a profundizar ben nesto, vale? Porque é complementario todo o que vimos dicindo sempre, de como as mulleres están cansadas de denunciar a serie de violencias que sufren, nunca se toman en serio, nunca se profundiza, nunca se levan a cabo estudos, vale, da mesma categoría que son temas pois masculinos, vale. A artista, Premio Nacional, presenta no Museo do Romanticismo unha mostra inédita sobre endometriosis, unha enfermidade atravesada polo silencio, o descrédito e a memoria. Estará aberta ao público ata o 13 de setembro. Hai dores que non só hiren o corpo, tamén o desacreditan e o convirten en sospeitoso. A endometriosis pertence ás enfermedades atravesadas polo silencio e por unha larga tradición que ha ensinado a desconfiar dos sofrimentos femeninos. Sobre a zona oscura traballa Laia Abril en endometriosis, o dolor silenciado dende 1860 a 2026. O proxecto fotográfico co que o Museo Nacional do Romanticismo se suma á sección oficial de Foto España. A proposta, aberta ao público ata o 13 de setembro, sitúa no centro unha enfermidade que afecta a millóns de mulleres en todo o mundo e que, sen embargo, continúa atrapada entre o tabú social e a falta de escoita. Abril non a aborda cun asunto clínico, senón que cunha historia cultural de dor, quen a nombra e quen o interpreta e quen o minimiza. A instalación reúne imágenes de 7 persoas con endometriosis. Os seus corpos aparecen fragmentados, traducindo visualmente a ruptura que provoca o dor crónico. A enfermedade impón unha distancia defensiva e obriga a vivir dende unha especie de disociación. Abril convirte esa experiencia íntima nun relato político, onde a imaxe funciona como proba, metáfora e acusación. O título da mostra abre un arco temporal que vai desde 1860 ao 2026, un xesto que permite ler o presente
a luz da xenealoxía máis amplia. A endometriosis non aparece aquí como unha anomalía contemporánea, senón como unha parte da historia larga da patoloxización dos corpos femeninos. Dende o siglo XIX, a medicina, a moral e a ciencia han construído discursos sobre a feminidade que a menudo confundiron coidado con control. O Museo do Romanticismo, dedicado precisamente a ese período no que tamén naceu a fotografía, convírtese así nun escenario especialmente cargado de sentir. A artista prolonga estas obras algunhas das preocupacións que han marcado a súa trayectoria: a sexualidade, a saúde mental, os dereitos reproductivos e as formas de violencia exercidas sobre as mulleres. O seu traballo sole avanzar sobre unha investigación visual ao largo ale. Como general, bueno, pois outra vez máis, vale, que a palabra da muller, pois cando se queixa, cando fala dunha enfermidade que afecta precisamente os corpos das mulleres, pois non importa tanto, non se investiga, non se leva a cabo pois unha investigación que obviamente profundice nesta dor e busque unha solución. Senón todo o contrario, apártase, desacredítase a opinión da muller que padece pois esta enfermidade, vale? E obviamente non só é pois coas enfermedades, é a diario coa veracidade da opinión dunha muller, vale? Tende a desacreditarse a opinión dunha muller, o que sufre diariamente, etc, etc, vale? Unha muller pois se queixa normalmente, colle e denuncia a súa parella, e a súa parella pode dicir pois que foi unha denuncia falsa e que non fixo eso, e obviamente a quen van a querer? Bueno, pois todo este colectivo de xente que fala das denuncias falsas, o que vai a ir é precisamente a decir pois que a denuncia é falsa, etc, etc, vale? Por iso aí coñecemos tantos casos de esquerda que falan de denuncias falsas, aínda que realmente miramos que o número de denuncias falsas son un 0,082% do total, vale? Eso quere dicir pois que moita xente pode dicir que hai denuncias falsas cando en realidade non son falsas. Esa é a realidade, vale? Pasa que hai que saber a quen creer, e como normalmente tendemos a desacreditar de por sí de primeiras a opinión dunha muller, pois obviamente é a muller a que queda, a opinión da muller ou a crítica da muller ou a queixa da muller que queda en dúbida, en vez da do home, que normalmente o que nos di a experiencia é que o maltratador, o que vulnera os dereitos, o que xenera a violencia de xénero contra as mulleres, pois é o home, vale? Un home enfréntase a 19 anos de prisión en Oviedo pola violación e outras agresións sexuais á súa filla, unha nena de 19 anos na súa habitación. Pois outra vez, vale, a súa propia filla, vale? Isto é a realidade do noso país das mulleres. 24 anos e 8 meses de cárcere para Alonso G.D. Policía local de Ceuta por asesinar a súa esposa e causar danos á súa filla. A audiencia declara a responsabilidade civil subsidiaria da cidade, xa que o feminicida disparou coa súa arma reglamentaria. E que é increíble, vale? Os tiros deberían, que se teñen ganas de pegar tiros, que os peguen a eles, vale? Que se peguen un tiro, se vai a suicidar despois de matala a súa muller, que se mate antes, etc, etc, vale? Porque obviamente aquí as víctimas non teñen culpa dos problemas mentais da xente, vale? Aquí hai un problema moi grave, vale? E o problema grave é precisamente que afrontamos un problema de saúde mental no noso país, vale? Nos cando definimos neste canal, vale? Cando dou a miña propia definición de felicidade, vai implícito polo medio a saúde mental, e de feito no meu libro traballo como concepto de saúde mental tamén a felicidade, a paz, vale, interior, a ausencia de calquer violencia. Cando generamos violencia, cando temos calquer trastorno da nosa conducta, pois isto implica obviamente unha saúde mental deteriorada. O que podemos mirar cando se exerce pois tanto violencia política, tanto violencia psicolóxica, física contra alguén, é que esta persona, a víctima, está sendo víctima de algún tipo de problema de trastorno mental que está afectando pois o agresor, vale? E polo tanto, tanto no noso país como a nivel global, un dos grandes problemas que aparte se ve representado precisamente tamén nesa violencia colectiva, nesa falta de cultura, nesa violencia cultural que se exerce, vale? Nesta masa ignorante e inculta que obviamente pois non sabe recoñecer precisamente que non sabe recoñecer precisamente este deterioro da saúde mental da nosa poboación, que ven precisamente pois infundada por estes partidos de extrema dereita, vale? Que
que obviamente esparcen toda esta violencia cultural. Por lo tanto, que non nos damos conta moitas veces de que somos víctimas, vale, as víctimas deste tipo de maltratos, deste tipo de maltratos físicos, son víctimas de alguén que non ten unha saúde mental plena, vale? Non só vai implícito nun asesinato pois a capacidade de facelo, senón que o que vai implícito nun asesinato é que esta persoa pois non está vendo os seus cabales, vale? E que a saúde mental está totalmente deteriorada, sobre todo cando miramos que un pai viola a súa filla, vale? Na intimidade. Este tipo de cousas o que nos dan a entender é que hai unha falta de saúde mental en gran parte da sociedade, vale? Isto é o que nos di a nós como resultado podemos ver pois os sondeos todos os sondeos políticos que podemos facer, que son o que mide precisamente a inteligencia colectiva de cada zona, vale? E iso é o que temos que falar tamén, que hai que empezar a coidarnos, hai que empezar a ver o que é a saúde mental plena e a actuar, vale, de forma de que a nosa saúde mental pois este ben coidada. É moi importante pois non deixar pasar, saber diferenciar calquer tipo de trastorno psicolóxico que poida afectar os demais. Eu sempre o digo, eu estou de baixa laboral, vale, precisamente de baixa por depresión por haber sufrido maltrato psicolóxico. Precisamente eu teño que pagar agora, o sea, eu como digo, eu non teño a culpa dos problemas mentais que teña ninguén, vale? E precisamente por eso eu tiven que pagalo no meu posto de traballo, porque había xente que tiña problemas mentais o vían a pagar conmigo, vale? E obviamente isto retroalimentouse e o que foi creando foi unha saúde mental totalmente desgastada nun colectivo de xente que só esparcía violencia, vale? Violencia colectiva, e o que foi a víctima de toda esta violencia colectiva, e sigo sendo a día 12 tamén, son eu. Vale? Por lo tanto, eu estou sendo víctima dunha violencia colectiva porque obviamente se está manifestando unha violencia cultural, vale? Unha violencia psicolóxica e o que está facendo é que estou sendo víctima de persoas que teñen unha saúde mental totalmente deteriorada e que ainda por riba non son capaces, vale? de saber diferenciarlo. Precisamente por eso teño eu que pagar pois esta situación. Como digo eu, pois mira, eu vou a vivir a miña vida tranquilo, non lle fago dano a ninguén, cando me encontre mellor, pois obviamente o direi e se verá representado, pero é que de momento eu estou ainda reparando os danos que se me causaron precisamente por un colectivo que se me siguen causando a día 12 por un colectivo que ten a saúde mental deteriorada e que non sabe diferenciar a realidade da ficción e que precisamente o veñen a pagar comigo, que me deixen tranquilo, que sigan vivindo a súa vida e que tal, pero que implica que ti teñas que ir a meterte a causarlle violencia a alguén, a intentar demostrarlle algo a alguén que o que está facendo é vivir a súa vida tranquilo sen meterse con ninguén, que é o meu caso, pois é precisamente que non tes a saúde mental plena e que non eres consciente de esta inversión de enerxía en algo que xenera violencia. E iso implica, pois de por sí, un trastorno mental que implica tamén unha saúde mental deteriorada. Por tanto, algo que é moi importante que a propia sociedade se replante tamén é precisamente invertir en psicólogos para que a saúde mental se mire. E aparte que estamos afrontando de diferentes puntos como afecta pois este deterioro da saúde mental a certos sectores da nosa poboación, vale? Entre eles, por suposto, os órganos e as institucións que se miran directamente afectados pola calidade da saúde mental da ciudadanía, que precisamente se basa neso a democracia, vale? Por lo tanto, a democracia, a xente non solo non sabe elexir as persoas, non sabe elexir os seus representantes de forma intelixente, se empeza a esparcir violencia, senón que xa non intenta eliminar a violencia que lle están xerando ante eles con inteligencia cultural, senón que o que fan é poñer o servizo das institucións algo que represente ese deterioro da saúde mental desta gran parte da poboación, vale? Por lo tanto, sí, efectivamente, vivimos nunha sociedade que ten a saúde mental deteriorada e que non é capaz de recoñecelo, que sigue actuando así pensando que ten total autoridade para seguir esparcendo violencia e este deterioro da saúde mental, e precisamente o máis importante de todo é saber recoñecer e saber cando estás exercendo violencia, cando tes a saúde mental deteriorada, saber recoñecelo e saber actuar en función a, vale?
moitas veces é necesario pedir axuda. Cando se pide axuda, pois obviamente a un profesional, a alguén que sepa, e que intente axudar e que poña toda a súa parte para intentar axudar a eliminar esta violencia que se te xenera, pois obviamente isto é moi importante, vale? Eu creo sinceramente que co traballo que facemos aquí, se alguén chega por casualidade e lle gusta todo o contido que aquí estamos generando, o resultado de todo isto vai ser que vai salir moi reforzado, vale, mentalmente, sobre todo coa saúde mental moi reforzada, basándose precisamente nos conceptos, basándose precisamente no modelo de vida que aquí recomendamos aos demais, vale? Non só é pois un intento que se adapta a calquer modelo de vida no que cada un elixe o que el quere, o que lle gusta e vive a súa vida intentando eliminar a violencia aos demais, o que fai que elimine a violencia da súa vida tamén e que obviamente viva dunha forma moito máis placentera, vale? Moito máis tranquila, cunha paz mental onde se preocupa e actúa polos demais, polo tanto sale reforzado, que non, como non vai salir reforzado, precisamente se empeza a comprar o marco de este discurso que esparce pois todo este trastorno mental e que vai deteriorar a saúde mental da xente que compre este marco, e que obviamente pois isto vai ter unha serie de consecuencias pois a nivel persoal tamén para cada un, vale? Porque obviamente non vai ser capaz de vivir a súa vida porque este trastorno vai condicionar por completo a súa consciencia, vale? Por lo tanto, obviamente vanse ver afectados de maneira moi drástica. Isto vai ser representado precisamente todo, vale? En todos os ámbitos sociais, en todo o que ven sendo que compón pois este colectivo da xente, vale? Que tende a votar entre eles, pois obviamente a selección. E nada, seguimos con violencia de xénero, vale? Pero representar, o sea, querer facer énfasis en como a saúde mental deteriorada da xente pois acaba afectando pois as víctimas cada vez máis, vale? Liberadas 1869 víctimas de trata e explotación sexual ou laboral en España en 2025, un 4% máis que en 2024. 28 delas eran menores. Que puta barbaridade, vale? O sea, xa non solo estamos a falar de 1869 mulleres, vale, que estaban explotadas sexualmente, vale, e que estaban sendo violadas por cargos. Este é a actuación, o marco no que actúa o sistema económico, vale, obviamente por 28 delas eran menores, vale, xa de por sí é un trastorno a propia pederastia, a propia pedofilia, aínda por riba, pois imaginémonos este tipo de trastorno como fomenta, vale, a enfermedade mental, ese trastorno mental, o sistema económico que ponga a disposición do puteiro, vale, o corpo das mulleres como se fose un produto, senón que pon a disposición do puteiro o corpo das nenas como se fose un produto tamén, vale? Estamos a falar de menores de edad. Isto é unha barbaridade, sinceramente. Isto, o que estamos mirando aquí, só representa unha gran parte da sociedade que vive totalmente enferma. É precisamente que a xente se cree que está totalmente sana, que vive a súa vida plena, con unha saúde mental plena, pero a realidade é que nós, ao consentir isto, non informarnos ou non volcarnos neste tipo de loitas para eliminar, visibilizar a xente que ten un deterioro da saúde mental, pois o que facemos é precisamente deteriorar a nosa tamén, vale? Un discípulo de Dominic Pellicot séntase no banquillo por drogar e violar a súa parella. Un guardaespaldas de Lyon que estivo en contacto co exmarido de Giselle, acusado de sedar durante anos a súa parella e gravar e difundir as agresións. Isto é outro puto caso de barbaridade, vale? O home que drogaba a súa muller durante anos chamaba a xente para que viñera a violala por cartos, vale? Sin que ela o supera. A outra cara do mundial, o elevado grado de violencia contra mulleres e nenas durante grandes eventos deportivos en forma de acoso, violencia sexual, violencia de parella, trata e prostitución. Pois todo isto vense remarcado, vale? O que fai este tipo de aglomeracións tamén é desviar a atención destas cousas, desta realidade que pasa, precisamente para centralo en algo que busca distraer completamente a consciencia da gran parte da sociedade. Agresores sexuales das máis vulnerables. Condeado un comerciante por violar en repetidas ocasións a unha muller con discapacidade intelectual do 65%, amenazado dicíndolle que a metería na cárcel se o contaba. É que isto o Congreso de Colombia aproba unha lei para previr e erradicar a mutilación genital femenina pero non inclúe sanción. Falta de ratificación do presidente Gustavo Petro
para que entre en licencia e violencia sexual contra as nenas. E ata aquí, pois as noticias dose, vale? Recalcar o de sempre, vale? Estamos dándolle veracidade ás persoas que teñen a saúde mental deteriorada, acaban exercendo esa violencia contra as súas parellas, contra as mulleres, e estamos quitándolle importancia pois ás víctimas, vale? As víctimas que son os que acaban sufrindo toda esa violencia, vale? Esa violencia machista. Por lo tanto, as víctimas de violencia machista desmeréceselle, quítaselle a veracidade ás súas declaracións, ás súas denuncias, e o que fai é darlle veracidade pois a todas esas persoas pois que obviamente intentan negar que hayan exercido calquer tipo de violencia contra elas, vale? Sabemos identificar perfectamente a calqueira que haya exercido violencia contra as mulleres precisamente por mirar que o seu estado de saúde mental pois non é o máis normal, vale? Obviamente está totalmente deteriorado, está totalmente sesgado, vale? O que necesita pois é toda a axuda psicolóxica, apoio psicolóxico, vale? Necesita pois recoñecer, vale? Saber recoñecer cando está sendo obxeto deste tipo de trastorno. E nada, vamos a deixalo aquí por hoxe, vale? Sinceramente, podemos decir o mismo sempre, involucrarnos nas loitas coas mulleres, nesas loitas que as mulleres están sendo víctimas diariamente por ser mulleres, vale? E obviamente, pois non quitar o foco deste 99,99% das mulleres que si son víctimas de violencia de xénero cando denuncian, polo outro 0,008% que obviamente din que non, vale? Polo tanto, cando miramos esta serie de casos aislados, cando hai un gran número de que si son verdade, de que si é real esta denuncia, pois o que hai que poñer en duda é precisamente ese porcentaxe tan baixo que di que non son reais, senón que hai que facer eso, vale? Que poñer en duda ese porcentaxe tan baixo e involucrarnos e volcarnos totalmente nesa eliminación do 99,99% das denuncias que si son reais, vale? Porque cando se denuncia, moitas veces, independentemente de que se haya denunciado ou non, as mulleres morren igual, vale? Entre o proceso no que se investiga este tipo de denuncias, o home pode coller un coitelo e acabar coa vida destas persoas. Por lo tanto, cando nos involucramos no noso círculo, cando nos involucramos directamente por eliminar este tipo de violencias machistas, o que estamos a facer é precisamente salvar vidas, vale? Polo que canto máis nos involucremos coa violencia de xénero que sufren as mulleres, pois máis posibilidades hai de que salvemos unha vida, vale? Por lo tanto, isto é algo que xa de por sí non merece unha recompensa a esta involucración, senón que se conseguimos, pois, pola involucración de unha gran parte da maioría da sociedade, involucrarnos en eliminar, en concienciar a existencia desta violencia e se consigue salvar vidas, pois obviamente habemos logrado un logro moi grande, vale? Eso sería crear unha inteligencia colectiva que vela polas seguridades das víctimas e das persoas vulnerables, neste caso mulleres que están en mans de maltratadores. E cantas mulleres habrá ahora mismo en mans de maltratadores, dos seus maltratadores con algunha denuncia, que o home pois vai tomar a decisión mañán, pasado, dentro dun mes, dentro de dous, de coller un coitelo e acabar coa vida en público, nun parque, rodeado de xente, porque lle dá absolutamente igual e se creen con esa impunidade, vale? Se o fixera antes, nos daría igual, hasta nos alegraríamos escoitar pois un titular que dixera un home que tiña 2 denuncias por violencia de xénero ou se suicida. Perfecto, se non se levou por diante a súa muller e a súa filla, perfecto, non hai ningún problema, porque tomou unha decisión, ten un problema de saúde mental. Obviamente, podría haberse solucionado, podría haberse reeducado, podría haberse feito unha... sí, pero... podría haber sido peor, vale? Podría haber sido que antes de suicidarse se levara por diante a súa muller e a súa filla, como miramos 50.000 veces, vale? Por lo tanto, recordarnos todo isto, vale? A involucración na violencia de xénero salva vidas. Nada, vamos, terminamos por hoxe, vale? Se calquer outro día, bueno, pois como hoxe fixe en capítulo, non, en teoría, era o día de descanso, se calquer outro día, pois non me apetece, como mañán, por exemplo, pois non pasa nada, non se falle, vale? Pero bueno, nada, falamos nada, vale? Que pasedes un bo día e un bo fin de semana.